En Galicia, máis de 70.000 persoas padecen de Alzheimer e outras demencias neurodexenerativas. Desde hai 23 anos xa, a Asociación de Familiares Enfermos de Alzheimer de Lugo traballa para mellorar a calidade de vida dos que a padecen e tamén dos seus familiares. Hoxe saíron á rúa para dar a coñecer á sociedade a problemática a que se enfrontan cada día e as súas necesidades. O cuidador, non cabe dúda. O enfermo está moi cuidado, normalmente moi cuidado, pero o que non se cuida é o cuidador. Non hai forma de unha enfermedade neurodegenerativa como o Alzheimer, sin ter técnica ninguna, ni profesor, ni nada de nada, ter que cuidar un enfermo é moi duro. El cuidador ten que ser cuidado. A Deputación Provincial está comprometida co traballo de Afalu. Colabora coa entidade a través dunha achega de 12.000 euros que permiten desenvolver un programa de estimulación cognitiva orientado a mellorar aspectos fundamentais como a linguaxe, a memoria ou a psicomotricidade dos enfermos. Ninguén está libre de padecer esta enfermidade, moito máis nesta provincia está demostrado que hai un alto índice de persoas con esta doenza e, polo tanto, que se acheguen aquí, que se informen, porque un dos elementos fundamentais desta enfermidade é a prevención. Facer as cousas con antelación pode condicionar a túa vida no futuro. E apoiar tamén nas cuestacións que fan 4 veces ao ano. Debíamos colaborar máis para ter algo algún día que podamos decir que estuvo ben. Desde Afalu agasallaron os que fixeron algunha doazón cun marcapáxinas con motivo do Día das Letras Galegas.